Non se aforrichas, a mí me notas. Eu levo o meu coche que se me deixa no medio, nada. Que non, home, son 3 euros. Pago eu. Calquera de nós pode ser o protagonista deste vídeo. Un mozo con algunhas copas de máis despois de sair de troula decide coller o coche. No seu camiño atópase cun control de alcolemia, un accidente e tamén un coche fúnebre. Trátase da última campaña da Policía Local de Rianxo, coa que pretende remover conciencias para evitar máis mortes ao volante, principalmente nestas datas de Nadal. O obxectivo está moi claro, é buscar que haxa un Nadal seguro, unhas festividades seguras, e de agradecer que a Policía Local se embarque neste proxecto de contribuir a través dos medios e dunha campaña publicitaria para chamar a atención da cidadanía, da veciñanza, da mocidade en xeral que teña sentidiño neste Nadal, non? Dicir que este vídeo é máis que unha campaña que espero que teña os resultados que axuda a salvar algunha vida ou evitar algún accidente. Para min xa me dou por satisfeito. A idea e a realización do vídeo partiu de dous mozos da localidade, Román Castaño e Duarte Galván, que co seu traballo quixeron aportar o seu gran de area a esta causa e evitar que se colla o coche baixo os efectos do alcohol ou das drogas. Nel tamén colaboraron o 061, bombeiros, taxistas e mesmo unha funeraria. Queríamos leválo á realidade destas fechas, que, todos o pasamos ben e todos temos carné de conducir, pero, hai que saber cando se está facendo unha cousa, cando se está facendo outra. Aproveitar unha idea, como ben dixo Román, moi boa, de moito éxito, moi potente, que viralizou o ano pasado, que nos deixaron guionizar para facer algo un pouco máis noso. Xa estou pensando no ano que ven, a ver que hai que facer para poder sumarse ao listón que está neste momento establecido, que eu creo que quedou moi alto. Parabéns, Policía Local, xefe, parabéns Rial, que foron quen pretexaron un pouco este traballo, e parabéns evidentemente aos creativos tamén que fixeron este vídeo, que non ten nada que desmerecer, é unha louvanza a calqueira vídeo promocional da Dirección Xeral de Tráfico cos medios que ten. O vídeo xa se está a facer viral polas redes, tendo xa moitos seguidores. Esperemos que faga o efecto para o que foi creado e con el se eviten máis mortes ao volante.